Cantigas de Ceo son en terras de Celanova, que o mestre Curros cantou de forma maravillosa. Son anacos os meus versos, feitos con moito agarimo, saídos do corazón, como se fose un meniño. Virxen do cristal, señora, de rayo vido do ceo, gárdame no teu cristal para que eu non teña medo. Garbosa moza do pobo, rosa de amores e tino, namorada dun labrego, home de ben o Martiño. Xan de ben trances mal home, foi de rosa rexeitado, e por desfacerlle amores, foi da rosa mal falando. Caeu na trampa o Martiño, e ao seu amor desplazando, non crendo nas virtudes, de rosa tiña ben claros. Nun sono a Virxen María, a rosa folle falando, e ao día seguinte baixou nun cristal con luz de rayo. Martiño atopa o cristal, coa Virxen dentro metida, pero Martiño non cree nas virtudes da Rosiña. Unha capela lle fan a Virxen do cristal, e faise monsa Roxiña nun convento do luar. Enfureceuse o Martiño, cortandolle a lingua ao Xan, por mentir e por facer que perdera o seu amar. Contan xentes da Allariz que o Martiño atoparon morto intre a neve de a noite, na postura de ir rezando no portal daquel convento, onde a rosa fora entrando, servindo a Nosa Señora, que a do cristal chamaron Vilanova dos Infantes, e a xente de Celanova cada ano ainda chorando, pois do demo unhos fillos roubaron a Nosa Señora.